Boa tarde e noite a todos e a todas. Ia dicir boa tarde e noite calurosa, pero por sorte acaba de refrescar. Cando estábamos aí agardando, víamos que pensábamos que estaba empezando a chover, pero realmente estaba caendo unha pouca cinza, porque está vendo un lume aí atrás. Incluso parece unha alegoría do que está pasando con o noso país, que precisamente agora este caendo porque este país, que esta xente, por chamarlle algo, que está gobernando, nos este queimando todo o que temos. Fai un ano nós, xuntos por as Pontes, empezábamos un proceso complicado. Un proceso no que había desconfianzas iniciais. É un proceso no que cada un e cada unha de nós, aínda coñecéndonos, véndonos as caras, éramos fillos do noso pai e da nosa nai, con ideoloxías moi diversas, pero tiñamos claro que era o momento de apostar por crear un espazo de encontro, de apostar por asumir responsabilidades cidadás, de sentarnos, de mirarnos á cara e de poñer toda a carne no asador, e así o fixemos. Eso é o espírito que está detrás do proceso de En Marea. Un proceso que tamén foi complicado, pero por sorte estamos hoxe aquí todos xuntos, tal e como estamos nos nas Pontes. Este proceso de En Marea existe para que por fin a xente goberne este país. Dicía Antón antes que non me chamou reliquia, pero algo similar, é iso que teño 36. Pero bueno, é certo que cando a unha lle interesa a política, pola súa profesión ten a sorte de ter facilidades para dar a cara, cousa que por desgraza outros xoves non teñen, ao final acábase queimando en diversas batallas. Pero non me dou en prendas dicir que esta vez estou tan ilusionada como podía estar cando con 18 anos fun votar por primeira vez, e eu, por primeira vez, votei nacionalismo. E considero que esta vez que vou votar En Marea, eu vou volver a votar nacionalismo. E estou tan ilusionada porque considero que temos listas feitas dun modo único neste país, cunhas primarias completamente limpas, cunhas primarias donde a xente que aparece nas listas é a xente que entre todos nos escollimos, donde temos un candidato que é e vai ser o mellor presidente que este país podería ter. E por iso, En Marea está facendo esta ruta En Marea para presentar a parte da candidatura e ao noso candidato, e por iso están hoxe nas Pontes para presentarvos parte do noso programa e para que o coñezades todos vos. Hoxe van intervir, en primeiro lugar, Luca Chao, número 2 da candidatura de En Marea pola provincia da Coruña, Antón Sánchez, actual deputado, e número 1 da candidatura de En Marea pola provincia da Coruña, e Luís Villares, o próximo presidente da Xunta de Galicia. Con todos vos, Luca Chao. Boas tardes a todas e a todos. Moitas grazas por acompañarnos hoxe aquí nunha parada máis desta ruta de En Marea que estamos levando por todo o país. Unha ruta na que non só estamos recollendo demandas, necesidades das comarcas, das vilas e das cidades, senón tamén un montón de ideas valiosas que moi valiosas van apuntalando o proxecto de país que defendemos En Marea, porque este proxecto construímolo entre todos e todas. Neste camiño estamos recibindo tamén un torrente de ilusión. E a min personalmente o que me está dando maiores alegrías, está claro que hai gañas de cambio en Galicia, é a emoción da xente que sinte que esta vez sí, que esta vez o temos rozando coa punta dos nosos dedos. Grazas a todas esas persoas, grazas a todos vos por facelo posible, por acompañarnos neste proceso. Oxalá que sigamos camiñando xuntas moito tempo, moito máis alá do 25 de setembro, porque só así, se estamos seguros de que mantemos un pé na rúa, seremos capaces de que isto vai adiante.
A Ruta de En Marea ten tamén, por suposto, a finalidade de presentar as nosas candidaturas para as próximas eleccións autonómicas. É o noso proxecto, un resultado do proceso longo e difícil que se iniciou hai meses nos que empezamos a ver a disponibilidade, as gañas que tiñamos de camiñar xuntas. Podemos elixir moitos momentos para falar de cando comezou isto. Se comezou no 15M, se comezou no Nunca Máis, se comezou nas protestas estudiantís da LOU, que foron un exemplo en todo o Estado de como as galegas e os galegos daban un exemplo de oposición a políticas que consideraban inxustas. Seguramente aquí hai persoas que se lles ven á cabeza folgas que tuveron lugar en Endesa. Dependerá da trayectoria vital de cada unha e cada unha de nós cal momento consideramos máis relevante. Sen embargo, a min gústame pensar que todos estes momentos iniciáticos son en realidade un exemplo dun corrente longo que vai atravesando os séculos da historia do cambio en Galicia. Unha corrente de compromiso social e decencia que en algúns momentos flúe débilmente. En algúns momentos, de feito, creemos que casi nin existe, que desaparece. En outros, como agora, agroma con toda a forza posible desta gran marea que asolagará Galicia. A historia regalounos unha ocasión única. Temos a posibilidade real que aqueles que nos precederon non tuveron, de facer un cambio real para ter un sistema máis xusto. Este regalo ten unha responsabilidade enorme, a responsabilidade individual e colectiva de poñer o mellor de nós mesmos a favor do cambio. Nesta especie de carreira de relevos que é o cambio en Galicia, tomamos a testemunha de que podemos seguir traballando. Que sabemos que esta vez vamos gañar porque aquí chegamos todas xuntas, a cidadanía organizada, a cidadanía que ata agora non lle interesaba a política, a maioría social cansa xa de tantos abusos por parte da administración e do goberno do Partido Popular, xunto ás persoas que aspiramos a ser deputadas e deputados do Parlamento de Galicia para levar a voz da cidadanía de Galicia ás institucións. Para prestar esta voz temos sobre todo que escoitar. Temos que escoitar o clamor social das traballadoras e dos traballadores en precario, daquelas persoas que perderon os seus empregos nos últimos anos. Temos que escoitar a petición desesperada dos gandeiros que esperan que haxa algunha solución para non ter que pechar as súas explotacións. Temos que escoitar o clamor das persoas que foron víctimas das malas praxes bancarias e dos que reclaman tamén, en Mareas, a defensa dun sistema educativo e do noso sistema de saúde. Pero tamén temos que escoitar os que non teñen voz. Temos que escoitar o ruido do silencio, que en Galicia é cada vez máis ensordecedor. O silencio dos montes carbonizados, porque un home, Feijóo, e un goberno, o do Partido Popular, pon a nosa paisaxe inteira ao servizo das empresas papeleiras. Escoitar o silencio resignado dos enfermos e das enfermas que están nas súas casas esperando por listas de espera que nunca avanzan. Porque un home, Feijóo, e un goberno, o do Partido Popular, antepón o beneficio das empresas privadas á saúde da nosa xente. E esa xente ten nome, coñecémola ben, porque son as nosas nais, son as nosas aboas e son as nosas fillas. Escoitemos tamén que escoitar o silencio ausente dos mozos que xa non están entre nós, de todos aqueles que tiveron que emigrar. Eu sei que aquí o sabedes ben, non hai máis que darse un paseo por esta vila. Eu esta tarde alucinada quería pensar se sería porque era un sábado de verán. Había moitas cousas que facer, a praia era un día maravilloso. O que pasa é que onte pola noite estuve revisando os datos e resulta que aquí hai unha situación alarmante. Sei que o sabedes ben, pero permitídeme que apunte un par de datos. Son nas últimas 2 décadas a poboación das Pontes, de 0 a 30 anos, reduciuse nun 42%. Porcentaxe que aumenta ata o 60%, 6 de cada 10 persoas se foron das Pontes de 20 a 25 anos. Só dende 2008, nas 2 legislaturas de Feijóo, 2.415 pontesas e ponteses marcharon deste concello. Estou segura de que estades fartos, como a min, de que os vosos amigos ou as vosas fillas vivan en Londres, en Berlín ou en Suiza, a donde dende logo non se foron con maletíns cargados de sobres B. Vanse, deixan silencio. Vilas e cidades silenciosas como esta, que agonizan pola falta de perspectivas de futuro neste país. O silencio arrepiante que deixan os accidentes laborais en empresas... Casi remato. En accidentes laborais que non só forman parte do recordo que teredes moitas das persoas que estades aquí cando se levantou a central, senón que medran o carón da precarización das condicións laborais que padecemos todas e todos.
Por todo isto é o momento de dar un paso adiante. Apostamos por un país no que se poda vivir con dignidade. Non nos resignamos a ver morrer as nosas vilas nin as nosas cidades pola falta de expectativas laborais. Comprometémonos a traballar para frear a desindustrialización que remata coas posibilidades de futuro para a nosa xente. Invertiremos máis en I+D+I porque nós sí que sabemos que a vía preferente de xerar empregos dignos e de calidade. Unha forma tamén de defender e protexer o noso medio natural, tendo en conta tanto o seu valor ambiental como productivo, que vou dicir de valor ambiental na comarca do Eume. Traballaremos para ter unhas institucións por fin ao servizo da cidadanía. Somos a marea dos que defenden a vida bulliciosa e alegre fronte aos que gozan do silencio resignado. Aquí estamos os que militamos en partidos e os que non. As que levan moitos anos militando en política e as que non. Persoas mozas e os máis vellos, mulleres e homes, da cidade e do rural. Os nosos alcaldes do cambio. Os que son os nosos candidatos, o que vai ser o vindeiro presidente da Xunta de Galicia, Luís Villares. Nós e vós, todos xuntos. Xuntas loitaremos por ter unha vida digna de ser vivida. Moitas gracias, deixo-vos agora con Antón, a cabeza de lista pola provincia da Coruña, que dende logo todos coñecedes polo seu traballo como parlamentario en AGE. Ben, boa tarde a todos e a todas. Jéssica, non che chamei reliquia, pero cando chegamos e damos mítines con xente como a Luca, tan noviña, que naceu no ano 88, pois a veces que parece que somos xa uns históricos da política, e o somos. Iso é bon, que empece a aparecer que os que temos 42 anos e 36 como Jéssica xa somos moi vellos, porque significa que hai moita xente nova na política. E temos un presidente da Xunta, un futuro presidente da Xunta que o vai ser con 38 anos, con moitos anos por diante para facer país. Ben, sempre dixemos que ter o goberno das institucións e destas institucións, ter o goberno da Xunta de Galicia non era ter o poder. Desgraciadamente, non ter o poder verdadeiro determina que non todas as opcións electorais que nos presentamos ás eleccións competimos en igualdade de condicións. O poder económico e mediático, o que serve o Partido Popular, porque son os simples serventes destes poderes económicos e mediáticos, defenden os seus privilexios que lles dá o Partido Popular en contra da maioría da xente, estendendo diariamente o que lles queren que sexa o sentido común dominante, as ideas que lles queren estender, e por eso nos queren convencer de que os nosos problemas son Venezuela, son Cataluña, son Otegui ou son os gobernos das mareas que son malísimos. Non nos din nada de que o problema é o incremento espectacular da pobreza neste país en 7 anos, o que nos demostra que esa crise tamén tuvo unha gran parte de estafa, que nos demostra que non todos tuvemos que arrimar o ombro, a pesar de que o señor Rajoy decía que todos tenemos que arrimar o ombro, non todos arrimamos o ombro, a maioría tuvémolo que arrimar e outros saliron enriquecidos desta crise. O problema para eles non é a pobreza infantil, que se triplicou en Galicia en 7 anos. Non son os parados de longa duración, máis de 100.000 homes e mulleres deste país que levan máis de 2 anos buscando emprego, non son os problemas deles os 6 desafiuzamentos diarios que hai hoxe en día en Galicia, a pesar de que rescatamos os activos tóxicos dos bancos. E o problema non son os activos tóxicos dos bancos, son que os tóxicos son demasiado activos na política deste país. Por eso debemos de ter claro, cando vexades os xornais, cando vexades as televisións, que non todos somos iguais. Hai algúns que compiten dopados. Non somos iguais na competencia electoral, non se nos mide polo mismo raseiro. E por eso, para que imaginedes, para que vexades como non nos miran polo mismo raseiro, facede un exercicio de imaginación. Imaginade que Luís Villares chega á presidencia da Xunta no ano 2009, en vez de chegar o señor Feijóo, e chega con un discurso destructivo contra o goberno anterior, porque hai paro, porque hai despilfarro disque, e porque non hai unha boa xestión. Ben, e ese Luís Villares que entra no 2009 se presenta no 2016 despois de destruir 120.000 empregos máis, que foi os que destruiu o señor Feijóo en 7 anos,
e que teñamos dúas caixas de aforro públicas menos neste país tamén, cunha fusión auspiciada polo señor Feijóo, e teñamos un banco venezolano, que teñamos que entrara Luis Villares no ano 2009 con un sector das renovables pioneiro e líder no Estado e teñamos un sector do eólico paralizado, que teñamos menos peso na riqueza do Estado, que teñamos menos peso demográfico no Estado, que sexamos os líderes da inexecución dos fondos europeos, que non se executaran centos de millóns de euros de fondos europeos pola incompetencia e pola corrupción desta xente, que Luis Villares, presidente da Xunta de Galicia por En Marea, destruíse un de cada 3 empregos do sector agrogandeiro e forestal. Imaginade que el fora o responsable de que se pecharan 6.000 explotacións lácteas no país e de que cobremos o peor precio do Estado, que se destruíse no seu goberno, no goberno da Marea, un de cada 5 empregos industriais, que ante as víctimas do accidente do Albia, Luis Villares, nun acto das medallas de Galicia, mandara os antidisturbios a pegarlles ás víctimas do Albia. Imaginade como estarían eses xornais, esas televisións. Imaginade que Luis Villares tuvese unha denuncia da Fiscalía por non dar medicamentos aos enfermos de hepatite C. Imaginade que un goberno da Marea tuvese a Pokémon, tuvese a Pikachu, tuvese a Campeón, a Gürtel, etc. Imaginade como estarían eses xornais hoxe en día. Imaginade que En Marea, en vez do Partido Popular de Galicia, fose o principal donante de diñeiro B dos últimos anos da Caixa B do Partido Popular a nivel do Estado. Imaginade o que dirían se ata atacaron con páxinas enteiras a Xulio Ferreiro, alcalde da Coruña, por ir a ver o Celta Deportivo a Vigo nun coche da policía. Imaginade con este historial como nos estarían tratando e cales serían as portadas dos xornais se en vez de ser o Partido Popular que os financia, o Partido Popular que os beneficia con leis que benefician estes poderes económicos e mediáticos, en vez de ser eso fose un goberno da xente, do pobo, como estaría o ambientillo, amigos? Como estaría se Luis Villares fose obxecto da publicación dunhas fotos con un narcotraficante nunha ría e que se descubrise que tuvo unha relación durante 10 anos con ese narcotraficante, co cal viaxaba a Suiza, a Luxemburgo, a Londres e a Andorra. Ademais da neve, que teñen en común estes sitios, verdad? Que teñen en común a neve, o blanqueo, verdad? Imaginade como estarían cando hai periódicos, os periódicos máis importantes deste país que non publicaron nin esa foto aínda hoxe en día. Imaginade como nos estarían tratando cando o problema é que en Compostela hai demasiados sin teito. O único que queren é esconder o sin teito e non atacar o problema do sin teito, que é unha política inxusta que marxina a moita xente. Imaginemos que Luis Villares fose o único galego que non coñecese a que se dedicaba Marcial Dorado durante estes 10 anos, nin preguntase de onde salían os cartos para tanta festa. Imaginade eso, pois eso foi o Partido Popular nestes últimos 7 anos, unha lacra de corrupción e de incompetencia e de pouco compromiso co país e moito compromiso cos seus amigos de vender o país. Frente a eso, e vou rematando, temos un país vivo, un país que loitou estes anos contra cada un dos abusos perpetrados dende as institucións que deberían de estar para defendernos. E dende esas institucións intentouse agredir a xente recortando dereitos sanitarios e a xente saiu á rúa a defender a sanidade pública, intentou traerse a minería de ouro a ceo aberto e derrotouse o gran xigante canadiano, intentouse privatizar as costas co proxecto de lei de acuicultura e túvose que retirar, saíron os traballadores do naval, saíron os traballadores de Alcoa, saíron os gandeiros. É un país vivo de xente que pelexa e temos a maioría na rúa. O único que temos que facer agora, é trasladar esa maioría social que xa somos e ese país vivo que xa somos ás instancias políticas e desocupalos de xente que non traballa para este país. Polo tanto, loitamos contra Feijóo, loitamos contra o PP, pero tamén loitamos contra os amigos poderosos que están beneficiando das súas políticas durante estes anos. E vencer este entramado é fundamental para que o futuro sexa de todos e todas nós.
fagamos ese sprint, aínda que consideramos que a política é unha carreira de fondo, agora, nas carreiras de fondo tamén se fan de vez en cando algún sprint, fagamos este sprint porque é decisivo votar a esta xente para darlle un futuro a este país e, como dixo o Luca, que volva a xente moza que estudiou aquí, que formou aquí, que se formou aquí e que ten que dar o millor das súas vidas neste país para acabar co círculo vicioso onde nos meteu o Partido Popular e as súas políticas. Moito ánimo, moita forza e o único medio que temos frente aos seus cartos e aos seus poderes mediáticos é a vosa actividade durante este tempo. Facede campaña, non fagades caso a aqueles que din non te metas en política. A política é todo, a política é a nosa vida en común. Por lo tanto, nada máis, moitas gracias e moita forza. Ben, pedimos un exercicio de imaginación e fai falta moita imaginación para imaginarse a Luís Villares tal como é os que o coñecemos con todas esas características que ten o señor Feijóo. Non ten nada que ver con el. Este home é un home íntegro, con ética, con moral e ten escrúpulos e está comprometido co seu país. Xusto todo o contrario que o señor, que o amigo de Marcial Dorado é. Moitas gracias. Deixo vos co próximo presidente da Xunta de Galicia. Boas tardes, amigas, amigos. É un placer estar aquí con vos nas Pontes. Supoño que sempre se dice eso, pero teño un recordo de moi pequeno das Pontes, de cando meu pai viña a traballar aquí. Meu pai era viaxante, viaxaba por toda a provincia de Lugo, vendía material eléctrico. Sempre recordo o maleteiro do coche cheiraba a cables, e cheiraba a cobre, e cheiraba... Eso, despois aparecían interruptores e diferenciais ali tirados, porque viaxábamos na furgoneta do pai, porque era o mellor medio de transporte que tiñamos. E o papá viaxaba por toda a provincia, pero cando viña por Vilalba, despois sempre facía a zona das Pontes. E entón, claro, cando iba á zona das Pontes, pois claro, era, ai, as Pontes, que están na Coruña xa. E entón, os que éramos pequenos e non sabíamos nada de xeografía, xa nos parecía que aquilo que daba no final do mundo, non? E unha vez un brao, cando non tiñamos escola, tamén nos levaba de cando en cando a viaxar con el, e unha vez de bravo viñen as Pontes. E entón quedei absolutamente maravillado por unha chimenea tan grande que me estuvo acompañando toda a infancia, non? Casi de forma mitolóxica, é dicir, algo que era absolutamente para min, bueno, como un rapaz pecorrechiño que era, pues algo absolutamente maravilloso, absolutamente xigante, absolutamente, bueno, que era do mundo da imaginación, máis que do mundo da industria, máis que do mundo do emprego. Esa foi a idea que eu crecín das Pontes. Despois había que era de García Rodríguez, nunca cheguei a saber quen era, hasta moitos anos despois que veñen aquí a dar unha charla ao instituto. Unha charla que me convidaron os profes e as profes de galego cando Feijóo teimou en prohibir a nosa lingua nos centros de ensino, cando Feijóo teimou, como teima ainda a día de hoxe, en prohibir que se ensine en galego as matemáticas. En definitiva, trouxome aquí a coñecervos de novo, xa de máis maiores, xa de máis maioreo tamén, unha prohibición, non? Unha situación que merecía, eso, salir da tranquilidade de estar poñendo sentencias ou de estar noutro ámbito máis tranquilo para poder recorrer o país dun centro a outro, entre outras cousas, para chamar a insumisión. Un xuiz chamando a insumisión. Bueno, o conto é así. Defendí naquel momento que era necesaria insumisión contra o decreto, porque era necesario ser insumisas e ser insumisos a determinadas normas, determinadas normiñas que aplicaban determinados ou que nos impoñían determinados politiquiños, para poder facer valer as verdadeiras normas, que son as que conteñen os dereitos fundamentais, que son as que conteñen os valores importantes e que son as que conteñen os principios importantes. E aquí viñamos a defender a dignidade dun pobo e dicíamos aos profesores e ás profesoras ensinar a nosa lingua, porque a nosa lingua, e non pode ser delito defender a nosa lingua, non pode ser delito enseñarlles aos rapaces e ás rapazas as matemáticas, a natureza, o coñecemento do medio, as sociais, en galego. Como vai ser delito explicar na súa propia lingua? Dixenlles, eu reto vos a que o fagades e a ver cal vai ser o primeiro expediente. O primeiro expediente poderemos defender moi ben, as primeiras sancións e todas as defenderemos moi ben.
porque sabíamos ben claro que non hai reglamento que pode impoñerse sobre un fundamento superior, como era o da dignidade, como era o da igualdade, como era o de enseñar valores, que eles nos intentaban roubar por medio dun decreto. Sabíamos que tíamos leis que nos permitían, sabíamos que tíamos tratados internacionais que nos amparaban, por eso non tiñamos medo. E aínda así, tiñamos que asumir a posición de rebeldes, cun sistema que estaba establecido e que nos parecía injusto, porque eran normas feitas por determinados lobbies con pretensións, algunhas veces económicas, neste caso ideolóxicas, de acabar cunha forma de entender o país, de acabar cunha forma de entender, incluso de entendernos entre nós, prohibíndonos, entre outras cosas, socializarnos na nosa lingua. Podemos ter máis, podemos ter outra, claro, pero sí que nos prohibisen socializarnos nunha delas era algo que era absolutamente inaceptable. Por iso, algúns salimos dese letargo, empezamos a percorrer o país e dentro dese percorrido dos institutos, a min levoume tamén ás Pontes. Esos son os dous recordos que eu teño daqui da vila. A verdade é que os dous eres moi gratificantes. Un me acompañou toda a infancia e outro me acompañou nun camiño posterior, nun camiño de compromiso que fixen hasta o día de hoxe. E aquí comeza a historia. Realmente eu viña a presentarme, a abusar dun poquinho do vosso tempo, a presentarme por que razón tomei a decisión de deixar a xudicatura. Eu hasta fai un mes era magistrado no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia na Sala do Contencioso Administrativo. Levaba 10 anos de xuiz e a verdade é que, bueno, pues a vida me resultaba cómoda como xuiz, pero un momento determinado dixen, pois, non me chega o que aquí fago, non me chega o que aquí vexo, non me chega a situación que teño aquí, necesito facer algo diferente. E veño explicar as razóns que me levaron a facer ese algo diferente, que foi deixar a toga e coller o camiño da política. Se pudese resumilo nunha palabra, esa palabra sería compromiso. E se tuvese que expresar o porqué dese compromiso, diría que hai injustizas que unha sentenza non pode reparar. E por eso, algúns que temos o sentimento da xustiza e da injustiza moi metidos dentro do corpo non podíamos aguantar co que estábamos vendo. Cando empecé a traballar, o meu primeiro destino foi a Fonsagrada, na montaña de Lugo, unha pequena vila de montaña onde a vida parece que pasaba tranquila e na que nada se movía. Nada se movía porque desde había anos, desde había meses, desde había lustros, desde había décadas, solamente había un movimento, que era o movimento da xente que marchaba dun concello que chegou a ter 15.000 habitantes ao inicio do século, tiña a finais do século menos de 5.000 e agora anda polos 3.000. E era a tónica de moitos concellos do noso país. A ese concello, sin embargo, e ese xulgado, igual que o resto dos xulgados do país, se achegou xente durante ese tempo, durante o tempo da crise económica que sigue ata hoxe. E de crises non hai nada que explicar nas Pontes que non saibades. Nun momento de crise que chegaba a xente aos xulgados pedindo xustiza en relación a un desamparo que sufrían e que non se vía restaurado por nada, que non se vía restaurado por quen estaban causando precisamente esa crise e que non se vía restaurado nin amparado polos poderes públicos que estaban pensados en principio para iso, pero que non cumplían con esa función. A xente veu o xulgado porque o botaban das casas. A xente viña a nós porque os botaban das casas. Botábanos das casas uns bancos que lles impuxeron unhas condicións que eran imposibles de asumir, aínda que lles convenceran de que sí que eran asumibles e que poderían facelo de calquera maneira ao longo de toda a súa vida, senón se podería pasar de pais a fillos a hipoteca. Convencéronos disto e nós non podíamos facer nada porque non tiñan capacidade para intervir niso. Non había alternativas a comprar unha vivenda, non había lugares sociais. Non había máis que ese espellismo consistente en que tiñamos que comprar xa unha vivenda, a dictadura do propietariado, porque se non se facía eso, as vivendas iban a seguir subindo e isto iba a ser unha voráxine. E neso tuvemos que caer, todas e todos, porque todo o ambiente nos levaba a iso, e non había ninguén que nos desengañase, porque as poucas voces que se alzaban eran calificadas de voces absolutamente marxinais, voces de tolos, voces de iluminados. Como vai haber burbulla? Como vai estopar unha burbulla? Acordáis, fai unha década, se nos decía todo iso. E aqueles que decíamos xa que, olliño, que non se pode facer, nos decíamos desde o punto de vista da xudicatura, de Xuíces para a Democracia decíamos, o sistema hipotecario non debera de admitir hipotecas superiores a 20 anos, porque canto máis largas son as hipotecas, máis grande pode ser o precio, e máis expectativa de futuro se pode poñer para pagar, de tal maneira que o que se nos presentaba como un avance social, que era que máis xente pudese acceder á vivenda, realmente era unha engañifa para poder facer incremento de precios e que a xente se seguise metendo nese endeudamento. E nos defendíamos aquela, cuidado, que isto nos pode levar a un mal sitio.
E iso pasou. E entón a xente veo o xulgado porque sabía que había uns poderes económicos que non lles estaban valendo e había un poder político que tampouco lles estaba valendo. E por que non lles valía? Non lles valía porque o poder político estaba no allo. Foi o poder político o que creou as condicións para que o poder económico puidese facer as que fixo no ámbito inmobiliario, no ámbito da vivenda, no ámbito social. Foi o poder económico o que non presentándose ás eleccións conseguiu impoñer as súas condicións nas normas por medio duns políticos que eran meros monicreques, duns verdadeiros poderes que non se presentaban ás eleccións, pero que eran os que estaban debaixo das condicións das regulacións e debaixo dos contratos e dos préstamos bancarios. E iso, claro, provocaba en nós, nos que tiñamos nun determinado momento que poñer sentenzas un doble sentimento. Dun lado, o sentimento de satisfacción, na medida en que en algúns casos pudemos tumbar abaixo algunha desas injustizas. Tuvemos que salir as compañeras e os compañeros dos Xuíces para a Democracia, que é unha asociación xudicial que traballa dentro da xudicatura e que para moitos de nós funcionou como unha verdadeira escola ética, escola de valores na militancia da lei do máis débil. Nos obrigou a salir a instancias internacionais a denunciar o que aquí estaba pasando, despois de que o propio Tribunal Constitucional pasase absolutamente de nós, dicíndonos que, por favor, o sistema hipotecario español levaba 60 anos en vigor e, polo tanto, ninguna tacha de constitucionalidade había. Precisamente porque levaba 60 anos da época preconstitucional, tal vez debería ser mirado con outros ollos, pero ainda así non tivemos sorte, tivemos que ir aló. E en Europa conseguimos arrombar con unha parte dese sistema hipotecario. Conseguimos demostrar que había cláusulas abusivas que nos colocaban nunha situación pequeniña, absolutamente cativa con relación a quen tiña un poder máis grande. Conseguimos demostrar que era injusto que nos botasen da casa polo feito de que non puidésemos pagar 2 mensualidades da hipoteca. E que era absolutamente injusto que non se tuvese en conta que cando empezamos a pagar ese préstamo tiñamos traballo e despois non o tiñamos, como tampouco era xusto que nos tasasen o piso de forma diferente cando nos lo embargaban e o executaban que cando nos lo venderon os bancos, cando o propio que se iba a quedar co mesmo piso nas subastas era o propio banco que primeiro nos tasaba a 100 e logo nos pretendía tasar a 50, ca connivencia do xulgado porque poñía a lei. E por que poñía a lei? A lei o poñía porque hai leis inxustas. E esa foi unha das primeiras razóns que me levaron a tomar esta decisión. Hai leis inxustas e que un xuiz, claro, teña que traballar cas leis como debe de ser e que vexa que hai leis inxustas, pois claro, xeneralle moita frustración, porque cando tes o compromiso de traballar ca xente, de traballar na defensa dos dereitos fundamentais, traballar defendendo os cidadáns fronte aos poderes públicos, traballar fronte ao abuso dos poderosos, cando te encontras que hai unha lei contra que non podes facer nada, xenerache frustración. E a moitas e moitos de nós produciunos esa frustración saber que había un sistema económico, que había un entramado de normas que nos impedía poder facer ben o noso traballo, que era defender os dereitos fundamentais da xente. Ese primeiro descubrimento era absolutamente incómodo para calquera de nós, pero era incómodo para todas e todos vós. Por eso, durante eses anos, moita das vosa xente, moitas e moitos de vós saliba ás rúas para protestar, mentres algúns, aínda dentro das institucións, empezamos a escoitar o ruído que retumbaba nos cristais. Ese foi o primeiro contacto de compromiso e de insatisfacción cun sistema normativo completamente injusto, cunha corrupción regulatoria que se chama. Uns lobbies que inciden nos politiquiños os que lles pagan para que fagan as leis a súa medida. E cando decimos que lles pagan, non é unha forma de falar. Sabemos que existen caixas B nos partidos políticos, polo menos no Partido Popular, onde están anotadas, porque o vimos, e o vistes todas vós, con independencia de que ainda non haxa sentencia. Ainda que non haxa sentencia, vos vistes que as mesmas empresas que se beneficiaban das leis eran as mesmas que pagaban a financiación do Partido Popular. Están aí, como nos extrañamos despois de que nos queran aplicar esas normas. E como nos extrañamos despois de que esa mesma xente mire para outro lado cando botan a xente das casas. Que vas facer? Que vas facer se tú mesmo creaches esa situación? O segundo cuestión que vi na Fonsagrada, como concello eminentemente rural e como entorno eminentemente rural, foi o que chamamos economía agraria. Economía agraria que desde as cidades, debo de recoñecelo, a veces se vía con certa condescendencia, incluso con risa, ese rollo que nos teñen a veces como caricaturizados os galegos e as galegas como pleiteantes por unha leira, pleiteantes por unha servidume.
pleiteantes como querulantes que facemos algo que non ten valor económico e facemos simplemente porque nos gusta guerrear. Ali descubrín que non era así. Ali descubrín que a xente loitaba, e loitaba polas terras precisamente pola escaseza de terra. Porque a xente necesitaba a terra para traballar e a terra era pouca, a pesar de estar todo cheo de terra abandonada. Como cantaba Dulce Pontes, tanta terra abandonada debía ser cultivada por ben desta nación. E por que non se cultivaban as terras abandonadas? Por que a xente que tiña gando non podía seguir ampliando a súa superficie cara as toxeiras ou cara os eucaliptais que tamén asulaban hoxe en día a Fosagrada? Pois non o podían facer porque esas toxeiras abandonadas eran de xente que marchara a emigración había unha, dúas ou tres xeracións e dos que xa non se sabía nada, non se lles podía localizar. Ou era xente que abandonara ou fora estimulada a abandonar a produción agraria e se desentendera completamente das parcelas. E porque non tiñamos un poder público, non tiñamos unha xunta, non tiñamos un goberno galego que se ocupase de poñer en contacto a quen tiña a terra e non a traballaba e a quen necesitaba a terra para traballala. E iso era función do goberno galego, pero o goberno galego non apostaba polo rural. E como non apostaba polo rural porque tiña unha política planificada de extinción e de exterminio da vida rural, por iso non facía nada. E por iso a xente tiña que vir pleitear por 10 metros cuadrados, cando ao seu lado se apodrecían e apodrecían e apodrecían as mellores terras dos lugares. E iso tampouco podíamos amañar desde o xulgado. Desde o xulgado a veces intentábamos poñer paz. Sí, poñer paz, buscando solucións que non eran tanto basadas na norma como basadas na equidade, no sentido da veciñanza. Nos decíamosles a veces, pero home, muller, levades 400 anos, as vosas casas levan 400 anos postas xuntas unha da outra, que ninguén sabe onde veñen, e vos vadesvos enfadar durante xeracións por un pleito de 10 metros cuadrados. Organizaivos, ide á oficina de extensión agraria e reclamai que as terras que hoxe están improductivas as poñan a labor e volas dean para que podades traballalas. Pero iso non dependía deles, dependía dunha xunta que estaba ocupada, mentras tanto, gastando os cartos levantando a cidade da cultura, que hoxe está paralizada, que parece unha inmensa mina, máis grande que a mina sobre a que despois se montou a Lagoa das Pontes. Gastando, eso sí, 800 millóns de euros que non tiñan e que non tiñamos. Pois isto produce insatisfacción tamén, non o vou rigar. Mais adiante, deixei o xulgado da Fonsagrada e pasei a traballar na xurisdicción, nos xulgados do contencioso administrativo, que é un nome bastante rimbombante, para explicar que son xulgados que controlan, que controlábamos a actuación das administracións públicas. É dicir, cando a xente estaba disconforme cunha resolución da administración, nós éramos os que tutelábamos, éramos os que amparábamos esa injustiza. E ali tuve unha oportunidade de ver como funcionaban todas as administracións. En Madrid a do Estado, no País Vasco a do Goberno Vasco, en Lugo a de todos os concellos da provincia, da Deputación Provincial, bonito circo, por cierto, e posteriormente, desde hai algo máis dun ano, desde o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, a Xunta de Galicia, a Xunta de Feijóo, as miserias de Feijóo. Falo de miserias porque falo de goberno miserable, e falo de líder miserable, e falo de equipo miserable. E falo sin ningún tipo de problemas. Podería utilizar outros sinónimos, pero miserable pareceme, ben, suficientemente xeneroso como para poñelo aquí hoxe, e suficientemente cordial. Era miserable ver como en Lugo, semana tras semana, entraban pleitos onde a Xunta de Galicia de Feijóo denegaba prestacións á xente que tiña dereito a elas como consecuencia de aplicar a lei de dependencia, única e exclusivamente para cadrar as contas públicas a final de ano. Esta miseria vivímola día tras día, semana tras semana durante 3 anos. Eran goteos incesantes de xente que chegaba ao xulgado, de xente dependente que estaba nas súas casas, de xente que pedía auxilio, de xente que non podía atender aos seus familiares. E Feijóo lles denegaba a prestación sabendo que tiñan dereito a ela única e exclusivamente para despois poder decir que cumplían ca troika. Por iso estes días falamos da ideoloxía do sufrimento. Como vamos a respetar todas as ideoloxías? Bueno, respetarémolas en abstracto, pero as ideoloxías e os partidos que producen sufrimento onde teñen que estar é na oposición. E a oposición vai ser onde vamos mandar a esta xente a partir do día 25. Falar de sufrimento non é unha forma de falar, Falar de sufrimento é a realidade.
Porque non o di Luís Villares, non o di En Marea. A Fiscalía do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia dixo na primavera que había altos cargos da Administración da Consellería de Sanidade que debían de ser sentados no banquillo por prevaricación e por homicidio imprudente, por denegar a enfermos de hepatite C medicamentos aos que teñan dereito para curarse e deixalos morrer simplemente para facer cadrar o déficit. Isto é sufrimento, isto é miseria moral e é miseria política que é inaceptable. Que candidato se presenta ás eleccións con este historial? Que candidato se presenta ás eleccións sin dimitir ni facer dimitir a ninguén? Solamente un candidato miserable. Porque miserable é iso, e miserable é, pero que en todas as provincias é miseria, non é un caso illado. Isto na provincia da Coruña. E na provincia de Ourense, as grabacións que todos escoitamos de demanda de sexo a cambio de enchufes na Deputación Provincial. E aquí non dimite ninguén. Por iso son boas as eleccións, para que poñamos a cada quen no seu sitio. Porque hai que ser miserables, ruíns, desde o punto de vista moral e desde o punto de vista político, para utilizar as administracións públicas para obter favores sexuais. E despois, saberse todos os medios de comunicación e aquí quedarse tan anchos, e aquí non dimite ninguén. Isto é a desfachatez, é a desvergonza. Pero non unha desvergonza illada, é que temos unha desvergonza 2, 3, 5, 10 por provincia. Se vamos á provincia de Lugo, pásanos igual. José Luis Iravedra Lestal, anterior secretario de Organización do PP de Lugo, sentado neste momento no banco dos acusados por carretar vellas e vellos con Alzheimer a votar no asilo das eleccións autonómicas. Vese que non lles chegaba polas boas e tiñan que leválos polas malas. Pois agora nin polas boas nin polas malas. O único que lles vai quedar vai ser oposición. E estas son cuestións que, claro, van a un enfadando. Supoño que como o resto, e o levan a pensar. E mentre un pensaba, na rúa estaban pasando cousas. O noso país, ao longo deste último lustro, foi pioneiro. Sí, fomos pioneiros, os galegos e as galegas, en ensayar novas formas de convivencia política. A coalición de Haga de 2012, da que formou parte Antón hasta este momento, amosou que algo que pasaba na rúa podía pasar tamén nas institucións. Que diferencias había entre os partidos que formaban a coalición a nivel de calle? Teñamos algún tipo de diferencias? Non podíamos tomar café xuntos, non podíamos falar, non podíamos unirnos detrás dunha pancarta reclamando dignidade, reclamando pan, reclamando teito, reclamando traballo? Pois esta xente soubo ter a xenerosidade de baixar os muros para establecer unha unidade política en forma de coalición, que cas luces e cas sombras que se queiran funcionou. Funcionou porque supuxo unir forzas, supuxo unir en pro de algo que tiñamos máis en común que aquelo que nos separase. Un proceso de unión que seguiu despois cos proxectos de En Marea como coalición entre distintos actores políticos que tiñan en común, igual que as marchas da dignidade, que había un pan, teito e traballo que eran necesarios para todo o mundo, a que nos podían poñer a todas e a todos de acordo. Por que non seguir sumando? E despois, en paralelo, como agora amosaba Jéssica, fostes capaces de construir desde o ámbito municipal, non nas Pontes, non na Coruña, non en Lugo, sino en máis de 100 concellos de todo o país, movementos cidadáns de compromiso, movementos de compromiso no máis próximo. A solidaridade non é a afirmación de solidaridade, a solidaridade é a afirmación do compromiso co máis próximo. E fostes quen de poñervos de acordo, xentes, organizadas ou non políticamente antes, traballando ou non antes, cos zapatos gastados ou cos zapatos novos, fostes quen de poñervos de acordo para traballar conxuntamente, para mellorar a vida no máis inmediato, que era o voso concello. O digno exemplo, e ademais non era o máis fácil exemplo, porque, mirade, é certo, é máis fácil vir a unhas eleccións autonómicas que unhas eleccións locais. Porque a presión que moitas veces se exerce sobre os veciños e veciñas, sobre todo nas vilas pequenas e nas vilas medianas, é moito máis grande que pon as eleccións locais. E desto soy abondo que miña irmá foi nunhas listas no concello de Baralla, porque vive nunha aldea dese pequeno concello da provincia de Lugo, da montaña de Lugo, onde lle facían vacío cando iba á feira a entregar os panfletos e onde o alcalde mandaba que ninguén se puxese alrededor dela, como se fose unha pestada. Única e exclusivamente porque reclamaba dignidade e porque reclamaba que non lle pechasen a escola os seus fillos.
Ese é o tipo de xente que, como a vos, estades aquí representando hoxe a dignidade. A dignidade desde a base, a dignidade desde o máis próximo. Como non íbamos a sentir os cidadáns que ainda non estábamos metidos nisto a necesidade de botar un amao, a necesidade de dar un paso á fronte, a necesidade de comprometernos? E claro, nesta dinámica, pois se produciu o paso máxico, o paso fantástico, o paso feliz do día 30 de xullo, onde se constitúe en Marea como organización política unitaria netamente galega, que quere chegar ao país para resolver os problemas da nosa xente. Un proxecto plural, coral, xeneroso, un proxecto formado por 3 organizacións políticas, por máis de 100 mareas municipais e por máis de 7.000 persoas que entraron a título individual despois da formación. 11.000 persoas votaron nas primarias nun proceso que é exemplar e é único no noso país, o máis participado no ámbito interno da historia do noso país. Un proxecto que chamaba ás portas de todo o mundo, que chamaba a xente a salir á rúa para que dixésemos: agora que hai ferramenta con que, imos dar o paso adiante, o paso definitivo. E sentín a chamada desa porta de forma individual, pero tamén de forma colectiva, formando parte dun proxecto conxunto que sodes todas e todos vos. Por que a Marea Galega e por que non outra organización? Por que a Marea Galega e non outro proxecto político? Home, Antón, Luca e Jessica explicaron bastante ben por que non o Partido Popular, eso é evidente. Pero ainda así, por que non se non outros? Que temos nos que ofrecer? A Marea sintetiza 2 vectores fundamentais que, na miña opinión, son claves para ofrecer unha alternativa solvente, unha alternativa seria, unha alternativa fiable e unha alternativa que é capaz de resolver os problemas deste país. En primeiro lugar, formular un proxecto nacional para Galicia. Un proxecto nacional para o noso país. Todas as forzas confluentes, toda a xente, temos en común o recoñecemento, o autorrecoñecemento, o recoñecemento mutuo e a afirmación de que Galicia é unha nación. Que significa para a nosa nación? A nación significa, en primeiro lugar, cousas que non dependen de nós, pero sobre todo cousas que dependen de nós. O país significa a historia. En historia hai moito que nos ven dado nos libros. Eso sí, a historia podemos modificala, podemos intervir nela. Somos protagonistas da nosa historia e por iso tamén nos prace ser país por isto, por poder intervir nun rumbo colectivo. A lingua ben nos dada tamén, a cultura ben nos dada, a pesar de que tamén podemos intervir nelas mentre somos protagonistas da historia. E por iso hai xente que está empeñada en prohibir para que a historia non siga adiante, ou para que a historia cambie de rumbo, para que as linguas morran, e outros que estamos empeñados en abrir. Estamos empeñados na liberdade. Este empeño, esta situación, dá lugar a que concibamos a nación como un espacio de entendemento e a partir de aquí, polo tanto, o espacio consciente, que é o que máis me interesa. A nación como vontade de convivencia, a nación como vontade de construir, a nación como comunidade, as galegas e os galegos como proxecto colectivo. E cando un ten un proxecto colectivo, cando decide vivir con alguén, cando decide convivir como decidimos todas e todos no día a día nesta comunidade nacional, a pregunta é: como pode xestionarse un goberno se as súas xentes conforman esa comunidade? Vimos hasta agora que durante estes 8 anos, no mellor dos casos, o goberno do Partido Popular concibiu este goberno como unha empresa, concibiu Galicia como unha empresa mal xestionada, por certo. Unha empresa na que cando non hai, se bota a xente afora, se bota a xente literalmente, botando a emigración, a xeración, xa non direi máis preparada, que tamén, senón a xeración máis pequena da súa historia, a xente moza que en menor número existiu na nosa historia como país, está sendo botada a emigración sin posibilidades nin oportunidades laborais de vivir con dignidade aquí dentro. Falo de botar literalmente de forma figurada, porque ca crise non asistida por parte de quen tiña a responsabilidade de facelo, que eran os nosos gobernos, o goberno do Partido Popular neste caso, levou a moitas e moitos de nós, e a moitas e moitos de vós, seguro que coñecedes máis dun caso, a meterse dentro das casas, a non poder facer a vida que facía antes. Levounos o illamento social, o illamento familiar, o illamento persoal, por non poder seguir levando un modo de vida que foi truncado por quen non lles importou que era o que pasaba con nós, cas nosas vidas. Eso é o concepto que tiña o Partido Popular de Galicia, unha empresa
Nós defendimos e levamos defendendo desde a nosa fundación que entendemos que Galicia é unha familia, non unha empresa. Nas familias, cando non hai, repártese, non se bota ninguén da casa. Cando non hai, arrechégase un para que non se pase frío. Cando non hai, repártese nos platos para que chegue para todos. Esa é a nosa diferencia co Partido Popular. Nós non entendemos isto como unha empresa, sino como unha familia. E o pouco que haxa cando nos encontremos, porque estuveron saqueando todo, ímolo repartir para que quen máis necesita teña máis, para que todas e todos teñamos as mesmas oportunidades. Fronte a un Partido Popular que concibiu Galicia como unha suma de concellos que dividiu en dos grupos, os amigos e os outros, condicionando os investimentos, condicionando as subvencións, condicionando os convenios, condicionando as cacicadas, única e exclusivamente as que son os seus amigos. Para o noso país non é eso. Para o noso país é a totalidade. Para o noso país é quen non cree en nós tamén é país. Quen non nos vote, que serán poucos, tamén será país. Non imos discriminar por concellos, non imos discriminar por cores, porque todas e todos temos dereitos con independencia do lugar onde vivamos. Por eso para o noso país tamén é vertebrar o país, pensar en clave de país e actuar en clave de país, e planificar en clave de país. Abonda xa de poñer parques industriais alá onde temos amiguetes. É necesario pensar en clave de país e ver onde falta solo industrial, onde hai demanda de solo industrial, como se poden coordinar para repartir a riqueza territorialmente. Abonda de pechar escolas por pensar que as escolas son un negocio e que, polo tanto, se non dan hai que pechalas. As escolas son un servicio público e hai que telas abertas mentre haxa nenas e nenos que necesiten educarse, porque o que non queren eles é eso, non queren educación, non queren cultura, porque saben que onde hai educación e cultura acaba por non haber Partido Popular. Que medo teñen? Que medo teñen a invertir nas universidades. Para eles as universidades, e o I+D+I, é un gasto, para nós é un investimento. Como vamos a formar a xente para que despois emigre? A xente que formala hai que ter alternativas viables para poder facer país, para poder facer tecido industrial no país. Queremos nese tecido industrial e queremos nesas oportunidades. Por eso creemos no país e levamos anunciando tamén desde o principio que nos levaremos un plan de comarcalización para asegurar os servicios esenciais a todo o territorio con independencia do lugar onde se viva. Creemos que todo o mundo ten dereito ás mesmas oportunidades educativas, asistenciais, sanitarias, de infraestructuras, con independencia do lugar onde se viva. E nos aseguraremos, mediante ese sistema de planificación comarcal, que todo o mundo nunha distancia razonable, en un tempo razonable, terá acceso a servicios básicos. Pero aparte disto, ou precisamente porque entendemos que o país debe ser así, o segundo vector da Marea Galega, que foi tamén outra das cuestións que acabou por seducirme, é o radical compromiso ca democracia e ca xustiza social. E vou rematando que me están facendo sinais horarias. A que me deixan un micro, xa me vou dar, se che deixan dous. Democracia. A democracia é votar cada 4 anos, efectivamente, pero é moito máis. A democracia deliberativa, entendida como a posibilidade de discutir sobre as cousas, de poder opinar e de poder formar unha opinión libre para despois poder votar, pero non solamente para iso, sino para poder desenvolverse na vida, é algo que non depende solo de votar eses 4 anos ou do acceso directo que teñamos ás cousas ou aos libros. Depende tamén de como recibamos a información. E temos os medios públicos que secuestraron a información. Temos os medios públicos que non reflicten a verdade, que deforman hasta o grotesco a realidade. Pero teño-vos que contar un segredo. Por que pasa isto? Isto pasa porque, como contou antes Antón, o Partido Popular quedou sen financiamento ilegal, non? Bien, o quedar sen financiamento ilegal non hai como pagar as campañas, ou non haber como pagar as campañas, entre todas e todos temos que votarles un amao. Eles votaron a mao e nós votamos un amao. A nosa forma de votarles a mao é permitir que os medios públicos financien de forma encuberta e de forma institucionalizada as campañas do Partido Popular. O Galicia Informa, que foi unha campaña institucional na que no seu momento o Consello de Contas terá que decir se é legal ou non, levounos estes meses recorrendo a historia de non solamente do que non se fixo, sino tamén do que se debía ter feito, do que se anunciou como política de cartón pedra. E o telexornal,
que parece calquera cousa menos un telexornal, un informativo, non dá máis que conta de promesas incumplidas. Como eles contaban, hai 8 anos que están gobernando. A que ven que anunciese agora unha industria de transformación láctea? A que ahora ven que o día 15 días antes das eleccións anunciase o convenio cos bombeiros? A que ven agora que busques remediar o que non fixese durante estes 8 anos? Hai que pedir a xente contas polo que fixo, non promesas polo que vai facer, porque tuveron oportunidade de facelo e non quixeron. E todo isto se nos oculta aos medios públicos e se nos tapa tamén nos privados. Mediante subvencións tan gorentosas que, como decía él antes, e como decía Luca, son entramados que son consecuencia de normas que están pensadas para gobernar a favor deles e para perpetualos no poder, porque non poden aturar a idea do disenso, a idea do desencontro. Nos pensamos, e así o defendimos a semana pasada e vai no noso programa, que é necesario unha política de medios públicos absolutamente libres. Libres para criticarnos cando esteamos gobernando. Libres para criticarnos do que facemos mal. Libres para que non haxa chamadas dos xefes de informativos impoñendo silencio como forma de actuación sistemática. Eso é para nós a democracia. Pero democracia tamén a democracia económica. Democracia económica significa poder intervir no ciclo da economía. Como Parlamento Nacional Galego e como Executivo Nacional de Galicia nos garantizamos intervir nas decisións económicas que afecten á vida democrática. E de que estou falando? Estou falando, por exemplo, do escapismo de Feijóo cando deixou escapar as caixas de aforro galegas, as caixas de aforro que eran para nós un referente económico, un referente simbólico e tamén un referente emocional, por ser o lugar tradicional onde deixábamos os cartos, onde confiábamos os nosos aforros e tamén as nosas expectativas, os nosos investimentos. Despois dunha mala xestión, un mal rescate, con cartos de todos, o aforro de todos rescatado cos cartos de todos. E despois, mal vendido a unha multinacional venezolana. Recurrentemente o Partido Popular saca a Venezuela nos medios de comunicación. Que o saquen agora. Sacade agora Venezuela. Que é Venezuela para Galicia? Venezuela para Galicia é o recordo dun presidente que deixou escapar os aforros das galegas e galegos ás maus dunha multinacional, podendo estar en maus do aforro público e en maus das institucións públicas. Eles renunciaron á economía. Nós non renunciamos á economía porque para nós a economía é democracia. E agora imos ter que facer remedio do que eles fixeron mal. Por eso transformaremos o IGAPE, o Instituto Galego de Promoción Económica, nun banco de investimentos para poder capitalizar investimentos productivos. Porque sabemos, simplemente por poñer unha pincelada do algo que presentamos esta semana, que as industrias de transformación láctea para xerar valor engadido, por exemplo, a produción dos labregos, dos gandeiros e gandeiras que ven como lle está pagando o precio do leite por baixo da produción, cando as industrias de distribución están triplicando os beneficios este mesmo ano. Os gandeiros e as gandeiras queren facer esas industrias de transformación láctea, queren meter eses proxectos, pero non teñen cartos. E a Xunta hasta agora preferiu enterrar os cartos na Cidade da Cultura que facer investimentos productivos. Nos garantimos investimentos productivos mediante a reforma do Instituto Galego de Produción Económica, porque apoiamos a transformación do sector industrial lácteo e apoiamos a industria deste país. E aí o puxemos, e aí o vamos facer, e aí está ese compromiso do noso país. Vou acabando. Democracia e xustiza social. Para nós a xustiza social é a redistribución de renta e riqueza. Sí, a redistribución de renta e riqueza. Hai desigualdades naturais e hai desigualdades sociais. E as desigualdades sociais non son tolerables. Non todo o mundo vive igual, porque non todo o mundo tuvo as mesmas oportunidades na vida. E iso sabe todo o mundo. Pero as desigualdades sociais, as que veñen polo feito de ter nacido nunha familia ou noutra, ou por ter tido unha sorte na vida ou outra, non son casuais, son causais. Non se producen por azar, prodúcense porque vivimos en sociedade e porque a riqueza está nun lado e non está noutro. E como as desigualdades son sociais e son casuais, son causais, sabemos que podemos intervir nelas e podemos poñer diñeiro onde non o hai e podemos quitar diñeiro de onde sobra para repartilo mellor. Eso é para nós a xustiza social. Un país xusto para nós é un país que é solidario con quen menos ten e con quen máis necesita. Por eso a redistribución significa para nós
Levar de onde máis hai a onde menos hai. Para qué? Non para privilexiar a ninguén, sino para que todo o mundo teña as mesmas oportunidades de vivir con dignidade e de facelo dentro do seu propio país. E con isto acabo. Estas foron as razóns que me levaron a min, a Luís Villares, que vivía cómodamente no traballo dun despacho, comprometido, dando conferencias, eso sí, pero comprometido nesa comodidade, a dar o paso á política, a dar o paso a un mundo incerto, onde, cando me movo dun sitio a outro, cando estou nunha vila como esta, vexo que nos chove cinza, como decía Jéssica, que é a cinza da destrucción dun país, teño a determinación, igual que tedes todas e todos vos, de decir xa está ben, de decir abonda xa, de decir, como dixo outro, dunha banda estamos indignados, pero de outra estamos comprometidos. Non nos chega con indignarnos. A indignación foi a constatación de que non estábamos dispostas a seguir aturando máis. Pero a partir de aí ven o compromiso. O compromiso significa construir, o compromiso significa molestarse, o compromiso significa traballar, pero traballar non para ti, traballar para todos, porque traballar para todos tamén é bon traballar para ti, pero sobre todo, traballar para todos porque crees que é posible un mundo máis xusto. Esa é a razón pola que estou aquí, a razón pola que me presentei dentro da Marea ás eleccións primarias e a razón pola que hoxe veño ás Pontes a comparecer diante de todas vós e a someterme ás preguntas que despois teñades a ben facerme, porque quero formar parte do vosso equipo, quero que todas nós e vós sexamos un solo nós e que traballemos agora o 25 e o 26 e de aí para adiante o tempo que nos quede por un país máis xusto. Moitas gracias. Ben, pois agora, modo galloso on, é o vosso momento. Quique vos pasa o micro e as preguntas que teñades a ben facernos a calquera de nós, estamos dispostos a respondelas ca maior sinceridade posible. Boas noites, da Televisión Local das Pontes. Que tal? Quería preguntarlle que a preocupación que hai aquí no seido do noso povo é que se ten a idea, desde fai moito tempo, que en Marea algo que promovía era o cierre da central térmica das Pontes. Entón xa ven de lonxe isto. Entón queríamos saber se realmente é así e se fora así, cal é a alternativa de texido industrial que tedes pensado para as Pontes. Gracias. Sí, responderás en primer lugar a Antón, que foi deputado de Ague, e despois, se fai falta, complementarei a resposta. Ben, contesto eu, porque xa me comentaron ao principio que xa fai máis de 2 anos houberan os panfletos que nos acusaron de propoñer o peche da central térmica das Pontes. Ben, pois nós non podemos pechar a central térmica das Pontes, a Xunta non pode pechar a central térmica das Pontes porque Endesa é unha empresa privada que toma as súas decisións como empresa privada que é en función dos seus beneficios e intereses empresariais. No que fixemos, contrariamente, fai 3 anos, o pouco de entrar eu no Parlamento, cando coñecíades que había unha situación de incertidume pola adaptación que era necesaria a Directiva de Emisións Industriais, que había a posibilidade incluso de optar por unha alternativa que era esgotar sin facer cambios e inversións na central térmica e, polo tanto, había un número de horas útiles que ata o ano 2022, etc. Bueno, había esa incertidume. Nos propuxemos, primeiro, que as Pontes tiña que cumplir estrictamente ca Directiva Europea de Emisións. Evidentemente, ten que cumplir. Estas empresas teñen un impacto no territorio e teñen que cumplir. Como todas as empresas, igual que o taller dun autónomo, ten que cumplir. Pois que cumplira cas directivas das emisións. A empresa ten que deixar neste país tamén beneficio polos impactos que tamén produce. Eso era unha das cousas que pedimos, nada revolucionario. E, por outro lado, un plan, precisamente un plan alternativo ante un eventual peche. Porque estábamos na situación de que se cadra no 2022 podía tomar a decisión de pechar. E esa decisión
non depende dunha institución pública, nunha administración pública. Depende únicamente de Endesa e do Consello de Administración de Endesa. E, polo tanto, é o contrario. A posición irresponsable é non ter preparado, como decía na pregunta, un plan alternativo para toda a zona ante un eventual peche desta central térmica. E, polo tanto, sí que nos propuxemos un plan alternativo que ten que ir nunha diversificación económica da comarca e, posto que se trata de enerxía, tamén dunha aposta polas enerxías renovables que precisamente o Partido Popular, tanto no goberno do Estado, con decisións no goberno do Estado, como da Xunta de Galicia, paralizou, e non paralizou por incompetencia, paralizou porque está precisamente do lado dos intereses duns e contra dos intereses doutros. E esa foi a posición da Alternativa Galega de Esquerdas que se trata, que, entre outros, o señor Miguel Tellado trata de intoxicar. E nós podemos vir aquí ás Pontes a decir claramente cal foi a nosa aposta ante a central térmica e por non falarlle tamén ao Partido Popular de como privatizaron Endesa no seu momento, o saqueo, o gran saqueo que houve neste país co señor Rodrigo Rato, co señor Aznar e antes moitos outros que saquearon unha empresa como era Endesa para regalar a precio de amigo e que agora a decisión estratégica para un país que é si se pecha, si sigue, si non a empresa sexa dun Consello de Administración e non sexa de todas e todos nós. Eu creo que xa contestei bastante exhaustivamente. Bueno, As Pontes é un bo exemplo dunha das vilas que en Galicia se fixo coa empresa pública, sobre todo, no terreo industrial. Os 40 anos de Endesa, boa parte deles como empresa pública, antes de que privatizaran esa xoia da coroa, xunto con moitas outras que sabemos, Telefónica, Repsol, Iberia, as empresas que máis beneficio daban ao Estado, por unha parte, e empresas públicas que daban benestar á poboación traballadora. Todos coñecemos, pois, as condicións que había aquí cando era empresa pública Endesa, e mesmo na posguerra, moito antes, cando en Fersa, cando estaba a empresa nacional Calvo Sotelo. Cal é o plan que tedes sobre o tema da empresa pública, mesmo da banca pública, que algo xa aludíchedes no tema financeiro, banca pública galega, e vencellado eso o tema das continuas privatizacións, mesmo na prestación de servicios públicos que está levando a cabo a Xunta. Esta mesma mañán estivemos en Vigo nunha manifestación que houve convocada pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública e ali tuvemos oportunidade de estar varios de nós, de xente da candidatura de Pontevedra e eu encabezando tamén esa manifestación en defensa da sanidade pública. Ali expuxemos unha parte dun programa que xa levamos expoñendo durante estas semanas e que seguiremos expoñendo a semana que ven, relativa á nosa posición en relación ao sector público. Nós somos firmes defensores do sector público e en relación á prestación dos servicios esenciais consideramos que a forma de prestación preferente ten que ser en todo caso a pública. Con relación aos servicios sanitarios, somos partidarios dun rescate completo da sanidade en maus privadas neste momento para o sector público. Igual que defendemos tamén no ámbito educativo, por ser outro que ahora deu lugar a unha degradación grande do servicio como consecuencia tanto dos recortes inflixidos polo Partido Popular como a privatización que se fixo tamén neste campo, e falo a privatización en relación á oferta de FP, e falo da privatización en relación aos concertos educativos cos centros privados, en vez de continuar ca política de asentamento dos centros públicos, algúns dos cales se deixaron pechar ou non se ampliaron ou non se mantuveron as unidades porque había outros privados concertados os que eran preferible para eles darlles concertos. Ben, nós en relación a eso somos moi claros, somos grandes defensores do público, somos firmes defensores do público e en relación ás políticas de privatización, entre as nosas primeiras 15 medidas estará en primeiro lugar a paralización completa do proceso de privatización naqueles casos nos que fora iniciada polo PP e aínda non se finalizase. En segundo lugar, naqueles casos onde xa se finalizase e onde existan concesións neste momento, é facer, en primeiro lugar, unha auditoría sobre o estado actual da cuestión da privatización, en que o estado está a xestión, e posteriormente o rescate.
O rescate vamos facer en 3 fases diferentes. En primer lugar, aqueles onde a concesión este a piques de rematar, levar a cabo o rescate do servicio de forma inmediata, é dicir, con independencia de que haxa que pagar algún tipo outro de penalización. En segundo lugar, examen completo de todas as concesións en aqueles casos onde se produza calquera tipo de incumplimento contractual, utilizar ese argumento como forma de resolución do contrato, o cal nos permite tamén recuperar para o público sin necesidade de pagar grandes sumas de diñeiro. E naqueles casos onde a concesión estea nunha primeira etapa e onde a tasa de retorno determine que haxa que pagar unha cantidade máis importante polo rescate, facer unha planificación orzamentaria para o rescate do servicio. Por lo tanto, temos unha alternativa viable, que é unha alternativa realista ademais, que estamos explicando, que sabemos cales son os problemas e sabemos cal é o itinerario, e estamos explicando o itinerario. Por lo tanto, o compromiso firme con relación ao público, non solamente no ámbito sanitario e no ámbito educativo, sino tamén no resto de ámbitos nos que o Partido Popular aplicase as políticas de recortes. Tamén pensamos, con relación ao que estabas comentando, ao resto de empresas públicas privatizadas, que foi unha pena que no seu momento non houvese un goberno galego que pudese facerse ca adquisición de empresas públicas estatais privatizadas, porque podían ser hoxe mesmo empresas públicas de carácter autonómico e ter outro réximen social para os seus traballadores e outro réximen de prestación de servicio. E con relación a isto, se me dades aí un minuto máis, aproveito sempre para ser algo máis pedagóxico no abstracto con relación ao tema das privatizacións e creo que é algo que, aínda que aquí sabedes moi ben, pero se pode entender moi ben a explicación sobre o tema, sobre o conto, vamos a chamar conto das privatizacións. Non se privatizou nunca ningún servicio que fose deficitario, verdade? Sempre se privatizaron única e exclusivamente servicios públicos que eran rentables desde o punto de vista do negocio para quen quería optar a eles. Eso se fixo co mantra, é dicir, que a frase repetida hasta a saciedade, hasta o aburrimento por parte da dereita, de que o Estado era o proxestor. Como o Estado é o proxestor, hai que privatizar para que veña alguén que xestione ben, que é mellor que unha empresa privada que xestiona con criterios de eficiencia. Ben, afirmación abstracta que nos repetiron durante décadas, para que chegásemos ao convencimento de que era así. Imos tunear, como se dice modernamente, a afirmación. O Estado é o peor xestor. Quen está dicindo isto? Feijóo, que quere privatizar. Vamos a poñer entonces nomes e apelidos a afirmación. A Xunta é a peor xestora, por eso hai que privatizar. Ben, dade un paso máis. Facede máis incómoda a afirmación. Feijóo é o peor xestor da sanidade pública, por eso ten que privatizala. Asumamos ainda así, e que se fose pouco vergonzosa xa esta afirmación no singular, asumamos que vamos a seguir adiante ca privatización. Bueno, privatizamos o servicio e o servicio é gratis. Non, non é gratis. O poder público, a Xunta, ten que seguir pagando o servicio, pero en vez de prestarlo directamente, faino por medio dunha empresa que está privatizada que ten unha concesión do servicio. É dicir, que se para hasta ese momento, mentras o servicio era público e había, poñamos por caso, 100 millóns de euros para xestionar a sanidade nun ámbito, a partir dese momento, o costo do servicio vai ser o mismo, 100 millóns de euros, pero se lle entrega a unha empresa para que esa empresa faga a xestión do servicio. Bueno, as empresas, por que son empresas? Son empresas porque traballan, ofrecen un servicio e obteñen beneficios. Todas e todos vos que traballáis na unha empresa, ben sabedes, vos cobrais un salario, o patrón cobra un rendemento, unha tasa, unha porcentaxe de beneficio industrial, de beneficio empresarial, que ronda, poñamos por media, e non vamos a ser excesivamente lucrativos con relación a estes grandes xestores de multinacionais que comercian ca saúde en Galicia, 35%. Beneficio empresarial medio, 35%, beneficio industrial de calquera obra. Bien, teñamos 100 millóns de euros, ahora temos 65, porque os outros 35 se quedou con esa empresa. Logo, hasta este momento teñamos 100 millóns para xestionar un servicio e ahora temos que apañarnos con 65. E digo eu, eses 65, por lo tanto, eses 35 menos, eses 35, a quen se lle quitan? Quítanse de 2 sitios. Primeiro, pagándolle menos aos traballadores e as traballadoras, é dicir, precarizando as condicións laborais, e, en segundo lugar, ofrecendo un servicio de menor calidade. Como un servicio de menor calidade? Pois os cáterings dos comedores, que en moitos colexios de Galicia xa hoxe en día, son unha boa mostra da degradación do servicio. Había concellos como en Cervantes, onde o colexio de Doiras teña contratado unha cociñeira que cociñaba para todos os nenos, e os nenos comían comida dali, da zona, cociñada por xente da zona, e a comían a quente.
A privatización do servicio de catering e a centralización do servicio determinou que a partir dese momento unha empresa que viña de Salamanca deixaba platos precociñados para toda a semana nunha neveira que despois se esquentaban no microondas os nenos. Isto é literal e é certo, é exacto. Co cal a traballadora se foi para a súa casa, os comercios que tamén vendían ao colexio os alimentos tamén deixaron de vendérllelos e os nenos mitad das veces comen a sopa fría. Isto é a privatización de servicios. Pero claro, polo medio, hai alguén que se leva un 35%. Canto se falou daquel 3% catalán? Non, aquí é o 35% de beneficio. E iso que xustifica que o poder público xestionado por delincuentes, dé a lugar a este tipo de precariedade na oferta do servicio e na oferta de traballo, e no traballo que se presta. É porque digo delincuentes, e falo de privatización e de delincuentes. Falo diso porque a maior parte dos casos de corrupción judicial judicializados en Galicia, en algún momento hasta o 90%, tiñan que ver con concesións derivadas da privatización de servicios. Cifras que acadan o 90%. Logo, nós, dende a Marea, que propoñemos? Unha solución fantástica. Imos recuperar os servicios presenciais para o público. Co cal conseguiremos, en primer lugar, ter máis recursos. En vez de 65, teremos 100. En segundo lugar, ofrecemos un servicio de maior calidade e con empregos non precarizados. E, ademais, desconxestionaremos a administración de xustiza, porque haberá menos casos de corrupción. Non é unha forma de explicalo, é unha forma de pensalo e unha forma de sentilo. Máis cousas? Ben, eu quería preguntar pola lei de montes. Ando por aquí. Eu quería preguntar pola lei de montes do PP, non? Que é agresiva, autoritaria, dana ao pequeno propietario, quere meter o capital no monte. Cando entra o capital, a xente de toda a vida sae dali. Tedes pensado facer algo con isto? E logo, en referencia ao último que estades a decir de recuperar o público, hai un problema, que é os traballadores que están nas concesións, non? Eu polo tema, por exemplo, nas empresas municipais, nas sociedades mercantis locais, cando hai só unha maneira que os traballadores teñen de non acabar despedidos ou na rúa, que é que a sociedade mercantil local sexa de capital 100% público. Porque non hai outra maneira, porque cambiou a doctrina dos tribunais, cambiou a doctrina dende o 2007 ou 2011, máis ou menos, non lembro ben a data, prevalece o concepto do artigo 14 da Constitución de igualdade e o dereito de acceso en mérito, capacidade e publicidade á función pública e aos empregos públicos prevalece sobre os dereitos dos traballadores a preservar o posto de traballo. Entón hai un problema que require unha definición política, require que dende o punto de vista político se defina que é o que se quere facer con eses traballadores, porque a doutrina deu bastante a volta. Entón, agora, con toda esa masa laboral, con toda esa masa de xente, con todas esas persoas, pode haber un problema no tema de recuperación para o tema público, nada máis. Empezando por eso último, en relación á posición política sobre o tema dos traballadores que estaban en empresas en servicios privatizados e a súa forma de rescate, sobre que tipo de forma ten dentro da recuperación para o público, habría unha solución política que eu creo que podía ser razoable, e é que no proceso de acceso en condicións de igualdade, mérito e capacidade, se computase o tempo traballado como se fose interinidade. Eso permitiría a xente que estuvese traballando anteriormente cunha certa puntuación de base para entrar e que ao mesmo tempo non prohibise a terceiros tamén poder facelo, a poder concorrer e ter algunha posibilidade tamén de acceso ao que sería nese caso unha
unha función pública, sexa no ámbito funcionario, sexa no ámbito de personal laboral, pero tamén ter a oportunidade de que a xente que traballou poda facer valer eso, sobre todo aos traballadores e traballadoras con maior antigüidade, e para os que non señan tan antigos, a posibilidade de poder facelo tamén pola vía desa do mérito, tendo en conta esa pequena axuda que suporía tamén telos considerandos como interinos durante o tempo traballado e, polo tanto, cuantificar eso. Esa sería unha solución política que eu considero que sería aceptable nesa condición concreta. Mais alá diso, son conscientes das restriccións que impuxo non solamente a doutrina, sino tamén a reforma da Lei de Bases de Réximen Local, na Lei 27 de 2013, que, por certo, está tumbando abaixo o Tribunal Constitucional mes a mes, vai tirando cada un dos artigos, non saberemos en poucos meses o que nos vai quedar vixente desa norma que, por certo, no ámbito galego, o propio Partido Popular se opuxo ao Partido Popular Español e, por eso, como eran da mesma corda, o Partido Popular Español non impugnou a galega, a pesar de que tiñan moitos aspectos que en parte eran contradictorios ca estatal. Digo isto porque tamén había normas relativas á forma de prestación do servicio por medio de empresas públicas. Retomaremos esa cuestión e modificaremos a lei dentro do que deixe en pé o constitucional ou dentro do que tumbe para poder darlle maior encaixe dentro das nosas posibilidades aos dereitos dos traballadores que xa estuvesen previamente contratados. Pero insisto que na primeira solución eu creo que podía ser políticamente viable e desde logo coherente co principio de igualdade e acceso ao emprego público. En relación aos montes, evidentemente a Lei de Montes de 2012 non nos gusta. Non nos gusta porque, como tú afirmaches moi ben, supón a privatización e a expulsión de determinadas formas de traballo do monte en detrimento, en beneficio de outras determinadas formas de xestión que son netamente mercantis e que por ter a morfoloxía e a pretensión que teñen de buscar única e exclusivamente grandes plantacións de monocultivo, é dicir, falando claro, é dicir, facer unha lei nese sentido simplemente para beneficiar a unha grande empresa papeleira, pois claro, ten unha morfoloxía que non nos convence. Por eso, outro día, cando presentamos simbólicamente, e aproveito agora o tema do incendio tamén para poder facer a reivindicación desa medida, simbólicamente a nosa primeira medida foi explicar políticamente cal era a nosa crítica política ao goberno de Feijóo ou desgoberno de Feijóo en relación á extinción de incendios e ofrecernos alternativa. E explico en 3 pasos, un dos cales ten que ver cos montes. O primeiro dos casos era precisamente entender que existía un rural abandonado e ese rural abandonado creaba unha masa de combustible que despois, ante un incendio, era imposible de amañar. É dicir, non hai mangueira que apague un continuum de toxos, un continuum de monte que non está ordenado. De ninguna forma é posible evitalo. E os medios de extinción non chegan para facelo por máis que se poñan. Por iso nos propuxemos unha alternativa dun medio rural vivo, que supoña fixación de poboación e que supoña, entre outras cousas, medidas de emprego rural e fomento dos sectores productivos que están relacionados co medio rural, é dicir, sector primario, sector de transformación ligado ao sector primario, entre eles tamén a xestión dos montes. Esa é a segunda pata que expuxemos outro día, unha nova política forestal, que non estea basada no monocultivo do eucalipto ni no monocultivo de piñeiros, sino que fomente a biodiversidade da que nos extraíamos 3 beneficios. O primeiro del de carácter ambiental, que para nós tamén está moitas veces ligado ao sector turístico e a outros sectores productivos. En segundo lugar, de carácter productivo netamente. Sabemos que existen outras especies madeirables que non son de crecemento tan rápido, pero que tamén poderían ser alternativas viables se se fixose un plan forestal racional e o de 1992 estuvese xa feito en termos racionais. Nos queremos un novo consenso sobre política forestal que leve unha xestión integral do monte e unha combinación de especies para que algunhas rindan a curto plazo, outras a medio e outras a longo prazo. Podedes obxetar, pero que vos non podedes obrigar a que ninguén nun monte privado plante unha especie concreta. Non queremos eso, queremos ordenar o monte, queremos efectivamente facer ofertas forestais para que a xente poda escoller o que máis lle conveña. Pero tamén sabemos, porque a Lei de Montes Veciñas en Mancomún de Galicia establece a posibilidade de que a Xunta interveña nos montes en estado de grave abandono, e iso, no caso do Monte Veciñal Mancomún de Galicia, son prácticamente 400.000 hectáreas, que para que os fagades unha idea é case tanto como o que é plantado de eucalipto hoxendía en Galicia. Ben, todo iso podería estar xestionado pola Xunta. Podería haber sobre esa superficie un plan forestal alternativo baseado en criterios de non rendemento no curto plazo, sino de medio e de longo prazo, de tal maneira que neste momento, xa se houvese feito desde 1992, cos novos propietarios que quixesen facer plantacións de especies diferentes, se fixesen permutas de madeira entre os montes que estuvesen plantados do público e esta xente do privado. Para que? Para que houvese expectativas de xeneración de cortas e xeneración de beneficios en ciclos máis cortos, e non ciclos a 60, ou 50 ou 40 anos.
Non sei se me explico porque é unha medida técnica concreta, pero creo que é moi importante que saibades que temos unhas ideas ben clariñas para o que queremos facer con o noso monte. Tamén con relación ao monte, había un proxecto ensaiado durante o bipartito que era o das unidades de xestión forestal, que era unha forma de xestionar conxuntamente a propiedade privada que era de moitas maos e que supuña tamén a intervención dos propietarios na planificación forestal e non algo feito e imposto simplemente pola administración, que a administración, o primeiro que fixo Feijóo cando chegou foi prohibilas, anulou o decreto da SUSFOR e fixo a SOFOR, que eran as sociedades forestais, que introducían supostamente a mercantilidade como algo positivo e que deu lugar ao irrisorio número de 2 ou 3 SOFORes montadas nos últimos anos. Por lo tanto, o fracaso da política de montes, neste caso tamén do Partido Popular. E a terceira pola, e con isto acabo, de relación ao Servicio de Extinción de Incendios, e relacionado tamén co que comentaba usted. Pensamos que é necesario reformular completamente a política de extinción de incendios. Somos a vergoña de todo o Estado español desde o punto de vista da privatización e da precarización do Servicio de Extinción de Incendios. Temos os parques comarcais privatizados, con xestión privada, cos bombeiros en condicións precarias, con códigos de seguridade distintos dos bombeiros públicos, e con uns problemas de descoordinación que se fan única e exclusivamente para que as empresas privadas sigan obtendo beneficios. De que falo con isto? Falo con isto de que en Vigo fai 2 ou 3 meses, cando arde Fandicosta, cunha destrucción de riqueza multimillonaria, os bombeiros públicos teñen que estar mirando por o incendio porque non obteñen a autorización das autoridades para intervir, porque estaban chamados a pagar os lumes os servicios de extinción privados. E os privados non daban chegado, porque eran poucos e estaban lonxe, e os públicos que estaban ali non lles permitían intervir, porque senón a privada non cobraba os beneficios do parque privatizado. Logo, un servicio descoordinado, un servicio caro, un servicio precarizado, un servicio que pon en risco a quen arrisca a vida por nós, que son a xente que traballa nos lumes. Para nós é necesario repensar todo iso. Por iso propoñemos rescatar para o público tamén os servicios de extinción e, ademais, facer outra cousa, facer cumplir o plan forestal do Partido Popular en materia de investimentos en prevención de incendios. Política forestal que chegaba a un 3% do PIB galego e que actualmente está por baixo dun 1,4%. É dicir, é necesario aumentar o investimento que necesitamos aumentar porque o monte é unha riqueza para nós, non é simplemente unha paisaxe, é unha riqueza productiva. E con isto vou rematando. É necesario facelo e é necesario, ademais, que se gaste máis en prevención que en extinción. Porque a Xunta sabedes que 250 millóns de euros que gastou este ano, creo que era algo máis de 100 en extinción e 40 en prevención. Cando calquera sabe, e é o sentido común, que os montes, os incendios non se apagan no brao, apáganse no inverno, e non se apagan solo desbrozando. Apáganse facendo o que nos comentábamos agora, fomentando o cultivo dos montes, o traballo, a estructuración concreta e o cumplimento tamén da lei. O cumplimento da lei que, por certo, significaba, entre outras cousas, respetar faixas de especies forestais diferentes de caducifoles que reteñan mellor humidade. Vos mirade nos continuos que tedes de eucaliptais pola zona se iso se cumple. Teóricamente, ca lei na Mao, esa lei que non se cumple, porque solamente se cumple no que era o Partido Popular, cada X hectáreas ten que haber un hectárea ou dúas de franxas de caducifolia, sobre todo nos pliegues da montaña, ou en regatos, etc., que reteñen a humidade e fan de cortalumes naturais. Onde están esas medidas aplicadas? Sabedes que foi o que fixo, e con isto acabo, o Partido Popular en canto chegou ao goberno en 2009? Modificar a lei de incendios. Sabedes que fixo ca modificación da lei de incendios? Reducir de 50 a 30 metros a distancia das plantacións de eucaliptos das casas. E despois se extrañan de que arda o monte e despois se extrañan de que ardan as casas. Cando fixeches esa medida, reducir de 50 a 30 metros, que querías conseguir? Querías dúas cousas. Obter máis beneficio de terras agrarias que estaban cerca das casas e forestar terras agrarias. E con iso creaches un risco de incendio moito máis grande para as casas que había no redor. Con que arde unha sola casa, nunha sola aldea, dunha sola parroquia, se destrue tanta riqueza como todo o beneficio que xeraría esa medida de aproximación de bosques en toda unha comarca. En toda unha comarca, pero non o digo eu, son datos extraídos da propia Consellería. Bueno, pois isto é o Partido Popular que temos, e isto é a alternativa que nos ofrecemos. Luis, a túa dereita ao fondo, unha última pregunta. Sí, no, mira, perdona, un apunte breve sobre isto.
nos enteramos de que tiñamos un goberno en funcións nesta interminable sucesión de eleccións xerais aquí en Galicia cando lle concederon a prórroga por 70 anos a ENCE, verdad, que está na ría de Pontevedra. Como preguntaron se íbamos pechar a térmica das Pontes, é raro que nos pregunte se íbamos a acabar cos eucaliptos. Ben, pois non vamos a acabar cos eucaliptos, pero sí que vamos a rematar con que ENCE sexa a que planifique a política forestal deste país. En ENCE estaba no Consello de Administración xente como Isabel Tocino, ministra de Medio Ambiente, exministra de Medio Ambiente do Partido Popular, ou Carlos del Álamo, conselleiro de Medio Ambiente co Partido Popular, etcétera, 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 e quen lle diu a autorización ambiental era a cuñada do xerente del NOSA, para que vexades como as decisións se toman sin ningún tipo de interés económico. Ben, pois decía, aparte do que dixo Luís en relación á política forestal, hai moi poucos, hai unha noticia onde decía que Galicia tiña que importar alrededor de 1.100 millóns de euros de alimentos que non somos quen de producir neste país. Ese é un dos obxectivos que debería de ter calquer goberno, sexa de dereitas ou de esquerdas, que neste país que non é Groenlandia e que hai unhas condicións excepcionais para a produción de alimentos, se produzan alimentos para este país, para exportar, etcétera, etcétera. E iso, hai que dicir iso, señores do Partido Popular, que a modernidade non é abandonar a agricultura, sino que miren para Alemania, para Francia ou para países que deberían de ser exemplo incluso para os do Partido Popular. E outro apunte, e o modelo derivado de que sexa ENCE quen planifique a política forestal deste país e non a administración pública que busque un interés xeral, é un dato tamén. Galicia produce o 50% das cortas de madeira de todo o Estado español. Ben, pois, eso significa o 13% de facturación aproximadamente. Eso que significa? Que temos un modelo forestal que crea pouco valor, que crea pouco emprego, e deberíamos de ter un modelo forestal que fose cara a unha maior creación de valor. E, por último, eso de a dependencia dos insumos de alimentos para este país, que é gravísimo para o noso medio e longo prazo, pois tamén a perda de superficie agraria útil, que, entre outras razóns, ten a reforestación de terras agrarias polo eucalipto. Por lo tanto, nós tamén o que queremos é non acabar co eucalipto, pero sí ordenar que haxa eucalipto onde ten que haber eucalipto e que haxa cultivos agrarios onde ten que haber cultivos agrarios. E iso non é, e remato xa, isto non foi por incompetencia do Partido Popular. Unha vez máis, é porque tiñan outros intereses e porque estaba a corrupción detrás. A última pregunta, logo. Boas noites. Boas noites. Feijóo estes días está falando moito de coherencia. E a min, unha das últimas leyes que sacaron, que fun afectado por ela, como moitos galegos, foi a lei de sucesións, o imposto de sucesións. É dicir, os que pagamos impostos de sucesións porque nos morreu un pai ou unha nai, por valor inferior a 300.000 euros tuvemos que pagar 20.000 euros. E se fora este ano, cero. É dicir, que opinión tedes vos sobre iso e que fixestedes ao tema? E que pensades? Porque, por un lado, se nos di que está eliminando impuestos e ao mesmo tempo que as pensións están en peligro, que a sanidade está en peligro, que todo está en peligro. Que opinión tedes sobre ese tema? Ben, a nosa opinión sobre o tema é que facer electoralismo cos impostos é unha absoluta irresponsabilidade. E decimos isto porque sabemos que, igual que sucedeu co imposto de sucesións, sucedeu tamén co ITP, é dicir, ca transmisión patrimonial entre particulares, por exemplo, de parcelas, ou ca transmisión, por exemplo, de fincas inmobiliarias, é dicir, de casas, non? Facer todo isto, é dicir, se vades ao portal de transparencia e vades á Axencia Tributaria Galega e vedes ali, clicades ali no tema dos impostos que son competencia na súa xestión ou na determinación da imposición da Comunidade Autónoma Galega, baixades os extractos, que vos son, creo que son 15 ou 16 impostos, baixaderos todos, e vedes cal era a tradición, a liña impositiva e os cambios que houbo, é para quedar escandalizados, porque os 16 impostos se baixaron casi todos deles, moitos deles neste sentido a cero e solamente a partir dunhas cantidades bastante elevadas con nova recuperación de imposición, pero solo, única e exclusivamente porque era período electoral. Nosotros temos claro unha cousa,
os servicios públicos hai que financiaros con impostos. E os impostos hai nos de carácter, hai nos que gravan a renta e hai nos que gravan o consumo. E hai nos que son máis xustos e outros que son máis inxustos, porque hai impostos que afectan a todo o mundo por igual e non todo o mundo está nas mesmas condicións para pagalos. Por lo tanto, non somos partidarios de que os impostos señan en función de renta, máis que en función de consumo, e que incluso aqueles que gravan certas operacións, determinados feitos, teñan en conta tamén as posibilidades de quen o fai. Con isto quero dicir? Con isto quero dicir que non somos partidarios de que os impostos vayan a buscar a riqueza lá onde existe. Ese imposto de sucesión suprimido polo Partido Popular durante este ano electoral é unha evidencia que a comunidade autónoma non pode soster durante moito tempo. Nós o que propoñemos é recuperalos de forma proporcional, é dicir, de forma progresiva, como dice tamén en todas as cousas a Constitución, a progresividade dos impostos para que, tal como dixemos antes, quen máis teña capacidade para pagar máis, poda pagar máis, e quen menos teña non teña que pagar ou non teña que pagar nada. O que non é razonable é que as herdanzas pequenas e as herdanzas que supoñen non unha gran manifestación de riqueza, sino unha simple transmisión de cousas normais, de patrimonio máis ben axustado, que eso teña que seguir pagando como se fose unha grande fortuna. Eso estamos de acordo con que non. Ahora, tamén estamos de acordo en establecer escalóns de progresividade. E estamos de acordo en que a riqueza hai que buscar a donde existe. E isto significa que non vai haber que ir a buscala con carácter xeral, e isto é a política fiscal da Marea, non vai haber que ir a buscar as clases traballadoras. Por lo tanto, este tipo de impostos tampouco van buscar gravar as clases traballadoras. De onde imos a buscar? De onde imos a sacar? Pois mirade, Galicia ten capacidade para impoñer, por exemplo, impostos fiscais ás grandes superficies, que neste momento nos están poñendo. Por qué? Porque temos un goberno que actúa ao servicio desas multinacionais. Pero non o digo eu. Unha vez máis me remito aos papeles. Entonces sabemos que outra forma posible de actuar que a política fiscal. Para nós, esa é unha das opcións. Había outra que puxemos en riba da mesa e que poñemos en riba da mesa no Consello de Política Fiscal. Tamén a imposición dos impostos á banca por determinadas actividades e por determinados beneficios que o teñan. Porque ali é onde máis hai. E despois pedir tamén, dentro da xestión do imposto de sociedades, tamén facer unha reforma que nos permita tamén, alá onde existe unha grande manifestación de riqueza por parte das grandes empresas, poder intervir neses resultados. Ben, esos son algunhas das nosas liñas de política fiscal. Por lo tanto, non ir buscar nas clases traballadoras, na xente das rentas medias, un gravamen superior todavía ao que xa teñen. Digo superior ao que xa teñen porque tamén se olvidaron de baixar ahora en período electoral, que era do céntimo sanitario, que tampouco era un céntimo nin eran dous. É dicir, hai unha serie de lugares onde se podía intervir, e das que se pode intervir gravando o consumo de forma igual para todos ou de forma desigual. Creemos que hai que gravar de forma desigual e que a riqueza hai que buscala onde existe. E a riqueza non existe nas clases traballadoras. A riqueza existe onde hai grandes fortunas e onde hai grandes beneficios empresariais e onde hai grandes manifestacións de riqueza. Se houvesen impostos ás grandes superficies anteriormente, seguramente menos se terían implantado dentro do noso país e seguramente moito máis pequeno e mediano comercio houvese sobrevivido durante os anos 90. Pero a moita xente lle pareceu que era a modernidade, que houvese un Carrefour en cada sitio, en cada lugar onde había 10.000, 15.000 ou 20.000 habitantes. E iso non era modernidade, iso era o exterminio do pequeno e do mediano comercio. E non tivemos os poderes públicos que soubesen chamar tamén os pequenos comerciantes para que se agrupasen e para que soubesen viabilizar mellor os seus negocios dentro das vilas, dentro das cidades. Nós queremos acabar con todo iso. Por iso tamén parte da nosa política económica vai dirixida a estimular o pequeno e o mediano comercio, porque sabemos que é o que maior riqueza produce para este país. As grandes empresas, as grandes multinacionais, que están implantados nos cinturóns urbanos das nosas cidades e das vilas medias, non producen apenas riqueza. Por qué? Porque producen un emprego precario e os beneficios empresariais non quedan no país, segundo as multinacionais, e pasan a formar parte do propio acervo fiscal da empresa matriz, que ni siquiera é o Estado español, sino que é no estranxeiro. Nos creemos que o pequeno comercio e o mediano comercio, é dicir, a xente que establece os seus propios locais como autónomos ou con empresas de menos de 10 traballadores e traballadoras, sí que deixan toda a riqueza no noso país. E os estuvestes comprobando ao cabo destes anos. Ao final, os produtos na vila, con relación á comparación das grandes superficies, non son máis caros. E ainda que señan un pouco máis, estás deixando a riqueza no país e estás deixando a riqueza na casa. Ben, nós apostamos por eso.
Ben, pois dime que non temos tempo para máis. Foi un placer moi grande estar acompañado de Jéssica, de Luca, de Antón, máis xente da candidatura como Mariló, vexo aquí. Estamos todas e todos ao vosso servicio, ao servicio da xente, ca ilusión e ca esperanza dun país máis xusto. Moitas gracias.